Y gracias a estos viajes parece ser que la gente se anima un poquito más a comprar en el pueblo y en este caso me tocó a mí y muchas gracias por todo. Foi un éxito, estamos encantados de participar, moi orgullosos de haber dado o premio gordo, ademais a unha cliente amiga tan grande como Eva, que a ver se me invita a ir con ela, polo menos. Así de orgullosa recollía Eva Santamaría esta mañá o seu premio, unha viaxe a Euro Disney que un ano máis foi posible grazas á colaboración de Congalsa nesta campaña que implica a máis de 60 comercios e empresas da localidade. Agradecer a invitación do Concello a participar un ano máis nesta campaña tan importante para o comercio local da Pobra e felicitar polo éxito da campaña que foi con un récord de establecementos participantes e de rascas repartidos. Pola nosa banda estamos felices de estar nesta iniciativa dentro da nosa política de responsabilidade social e desexamos que Eva disfrute moito da súa viaxe a París e xa vos adianto que estaremos encantados de seguir colaborando en próximas edicións. Ademais deste gran premio, entregáronse preto de 600 agasallos directos cun valor total de 15.000 euros no marco da campaña que pechou cun balance do máis exitoso. Foi unha campaña que funcionou ben, se repartiron ao redor de 80.000 rañas e moveu ao redor de 800.000 euros e que ademais dou premios moi diversos de distintas cuantías e con un premio importantísimo que ademais temos que agradecer enormemente e ademais por segundo ano consecutivo a Congalsa.